Hoxe é un gran día para Galiza porque estamos ante un gran triunfo da cidadanía, un gran triunfo de toda a xente da comarca da Ulloa, da comarca da Arzúa, toda a xente de Arousa, todos os milleiros de galegos e galegas que nos mobilizamos en contra da bomba ambiental de Altri, que o fixemos sin rendernos nunca e, desde logo, desmontando todas e cada unha das mentiras e das falacias do Partido Popular. E hoxe podemos decir que o pobo é quen máis ordena, que o pobo galego dixo alto e claro: Altri non, Galiza sí. Hoxe tamén un gran día porque esta é a derrota dun goberno do Partido Popular, dun goberno de Rueda, que defendía o espolio dos nosos recursos e a contaminación do noso territorio por riba das persoas, que quería poñer os intereses de Altri por riba da xente do medio rural e da xente do mar. Supón a constatación tamén do fracaso da política industrial de Rueda. Altri era o seu mascarón de proa, era o seu proxecto estrela, era ese proxecto co que os galegos e galegas relacionaban ao Partido Popular e Alfonso Rueda aquí en Galicia cos proxectos industriais. Era o proxecto industrial do Partido Popular e de Alfonso Rueda. Por eso hoxe eu creo que Rueda é un dos que debe dar e pedir perdón polo apoio a este proxecto frustrado, e eu quero dicilo frustrado desde os seus inicios. Cando os e as socialistas defendimos ese estudio sobre Altri que tiña que cumplir os parámetros económicos, sociais, medioambientais, e que dese análisis xurdía que efectivamente era un proxecto que nin Galicia merecía, nin que Galicia quería, nin que era bo para o noso país. Si hoxe Rueda dá marcha atrás, é porque as negativas do goberno socialista desde o goberno central lle puxeron freo a ese proxecto porque non cumplía os estándares nin económicos, nin sociais, nin medioambientais.